Se hai algo que nos identifica en boa parte do mundo e polo que moitas persoas de lonxe sitúan Galicia no mapa, iso é o Camiño de Santiago. Así que neste ano xacobeo non podía faltar en viaxantas algunha referencia a esta ruta milenaria. Ti colle uns tenis cómodos, pon a mochila as costas e tamén a túa cuncha de peregrino porque no episodio 13 do podcast faremo o camiño en portugués, o da Gueira e dos Arrieiros e tamén o de Fisterra e Muxía e todo cunha estadounidense neofalante da nosa lingua. Benvido, benvida. Eu son Cristina Terceiro e isto é Viaxantas Podcast. Comezamos. que vos pareza mentira, para min o Camiño de Santiago é un punto de referencia cando a xente de calquera parte do mundo me pregunta de onde son, xusto despois da evidente referencia ao noroeste de España. Case todos o coñecen ou mesmo o fixeron, e case de seguido se converte nun dos principais temas de conversa, xa sexa para explicar de que se trata ou para conversar sobre como foi a experiencia peregrina da outra persoa. De aí sempre sae algo bo. Para min é aínda unha conta pendente. Si, sí, fixen o camiño varias veces dende a miña casa, dende a escola, dende o concello, pero, claro, vantaxes de vivir preto da catedral a só vinte e pico quilómetros, pois, claro, non conta para obter a ansiada compostela. Así que no episodio de hoxe imos seguir as características frechas amarelas que guían ata o Obradoiro coa axuda dunha estadounidense que é xa toda unha experta. Ten xa uns cantos camiños ás súas costas e sumando. Pero non vos preocupedes porque a nosa convidada fala estupendamente a nosa lingua, coa que entrou en contacto ademais hai só pois, uns meses. Así que isto é un apuntamento agarimoso para os que levan media vida estudando e din que non saben, que non se lles dá, que non lles gusta, etc, etc, etc. Toma de nota o galego mola. Wendy Wernes é unha viaxeira intrépida, xa percorreu 117 países e segue sumando. E conta moitas desas aventuras na súa web de Nomadic Vegan, nas redes sociais e tamén nos libros que ten escritos. Con ela imos falar sobre esta experiencia que vai moito máis al lado relixioso e da conexión con un mesmo, así que se como a min non sabes o que pasar varios días peregrinando, escoita e toma nota para cando te animes a emprender o camiño. Benvida a viaxantas, Wendy. Moitas grazas. Ben, antes de nada, contame, porque ti galega non eres, pero eu quero saber, de, ademais de onde procedes, cando comezaches a interesarte polo galego e como comezou esa relación non coa nosa lingua? De orixe son dos Estados Unidos, nacín ali, pero saín do país logo despois de rematar a miña carreira na universidade, dende hai máis de 20 anos xa. E, depois vivi em muitos lugares. E agora mesmo vivo em Lisboa, em Portugal. E, com respeito ao meu interesse pelo galego, eu sempre me interessava pelas línguas, línguas em geral, qualquer língua. Falo várias línguas com mais ou menos fluidez. E, estudar línguas sempre era uma das minhas afecções. E não só a afecção, porque também trabalhei como tradutora por vários anos. Um, nos últimos anos eu não dediquei tanto tempo a aprender línguas porque estava ocupada com outras coisas, mas foi no, na primavera de 2020 quando o mundo mudou por completo e de súbito, de súbito tinha muito mais tempo livre. Um, porque normalmente passo moito tempo viajando, pero todas as minhas viaxes planificadas foram canceladas, por mor da pandemia, claro. Então, eu estava pechada en casa, como todo o mundo, e empecé a estudar linguas outra vez. Um, Algunhas linguas que já estudara antes, pero queria começar unha outra, unha lingua nova para mim tamén e entón pensaba en cal lingua sería e quería escollar unha lingua que podía empregar uh, na, via, na vida real nas viaxes, pero como xa decía, todas as viaxes foron canceladas um, a gas a peregrinación no camiño de Santiago uh, porque... O camiño é algo que eu e mais, uh, o meu marido e mais eu fazemos todos os anos desde 2017. E, tamén uh, no outono de 2020 conseguimos fazer uh, o camiño português desde Lisboa. De feito, desde a nosa casa en Lisboa. Um, então, logo, mm, talvez, dois meses antes de Comezar aquel caminho en 2020, eu empecé a estudar un um pouco de galego, pero realmente só un um pouco. Eu non tinha grandes ambicións, eu só queria, ah, non sei, aprender algunhas frases úteis que podia usar cando estávamos en Galicia, como nos restaurantes, nos hotéis, por exemplo, e nada máis disso. Pero logo uh, acheiteime de que como xa falaba castelán e portugués, eu entendí galego desde o principio, mais ou menos, entendía moi ben. Non falaba uh, no inicio, claro, pero eu podía xa, um, escoitar un un podcast en galego ou ler un libro Comecei por ler livros uh, juvenis para escritos para adolescentes e depois um, comecei a ler livros para adultos também. Então o galego abriu uma fiestra a outra cultura e outro mundo para mim. Estava fascinado pela cultura galega. Eu já já a uh, Galícia dós veces antes, um nos en outras peregrinacións que fixemos, pero a Galicia dunha maneira moi superficial. E foi só cando aprendí a lingua que realmente comecei a a coñecer a Galicia. Um, entón é así que que comezou co cool camiño é maravilloso porque co pouquiño tempo que levas estudando xa podemos manter unha conversa como esta que estamos a ter aquí en Viaxantas en galego e a min iso pareceme pois estupendo, non? É a maxia das linguas. Sí, non, non falo perfectamente, non, pero uh, sí, sí podemos ter unha conversa sen problemas falabasme un pouco de todas esas viaxes non que tiñas planificadas e que, claro, por mor da pandemia pois eh, que replantexar, cancelar, etc. Imagino que iso tamén tivo moito que ver non a hora de decidirte a facer o camiño a Santiago de, de, Portugal. Sí, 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 claro. Porque tiñamos outras uh, plans para moitas outras viaxes e non podíamos facer ninguna Pero El camino, el camino sí, pero, eh, sobre todo porque como vivimos muy preto, eh, podíamos eh, comenzar desde la puerta de nuestra casa, eh, entonces así podíamos evitar eh, tomar transporte público. Um, en aquel entonces, eh, no queríamos tomar un avión, por ejemplo, um, pero sí, en el camino estábamos siempre a pie. so uh, na fin, uh, tomamos un tren de Santiago a Lisboa para volver a casa, pero o resto do tempo estábamos sempre a pé, e maioritariamente en zonas rurais, uh, non en grandes cidades onde había moita xente, entón uh, parecía si sí, un un tipo de viaxe viable durante a pandemia. Contame un pouquiño máis en detalle, cal foi o percorrido que escolleste des, desta volta para chegar a Compostela? Si, sí, bom, uh, tenho que clarificar que na verdade eu fixen dous caminhos portugueses, porque en 2020 fixemos uh, aquel de Cal Xafalé, uh, dentro de Lisboa, e iso foi o caminho portugués central, o caminho portugués máis tradicional, Uh, bueno, creo que la mayoría uh, faino de, de Porto y no de, de Lisboa, pero um, aún así de, de Lisboa es un camino bien conocido. Um, eso en 2020, uh, en otoño. Uh, después, en 2021, acabamos de rematar otro camino portugués, pero... Uh, es un camino completamente diferente, es muy poco conocido. Uh, entonces, uh, ¿falo un poco de, de este camino que acabamos de rematar? ¿O... Sí, porque además te de lo fresquillo porque si no me lembro mal, acaba de lo de rematar, hay nada, cuestión de días. Sí, <laughs> sí, es verdad. Um, bueno, este año, porque ainda estamos en plena pandemia, entonces, ainda no es posible viajar uh, mucho uh, internacional, e mesmo en Europa, es bien complicado. Uh, Entonces, pensamos sinónimos hacer sinónimos otros viajes, que hagamos un um camino muy largo, <laughs> una gran aventura para, por lo menos, tener este que podemos hacer este año. Entonces, uh, pescudamos un poco para topar un camino largo que podíamos hacer, uh, comenzando de varios puntos en España. Primero estábamos pescudando caminos en España. Solo que um, la situación de la pandemia en la primavera de 2021, ainda no estaba tan boa como aguardábamos. Entonces Uh, a fronteira entre España e Portugal ainda estava fechada e, además, había o peche perimetral en varias rexións de España, Então, sería moi complicado a uh, comezar en abril, um, por exemplo, o un camiño dende España. E por iso, continuamos a pescular a topar outro camiño en Portugal. Um, onde podíamos levar moito tempo caminhando en Portugal e agardar que, cando chegamos á fronteira, que estaría uh, aberta. Uh, entón, atopamos un caminho que se chama Caminho Nascente, uh, que é moi pouco conhecido, uh, pero moi, moi bonito. Encantou-me. Gostou-me moito máis do caminho português tradicional, na verdade. Uh, eh, comienza en Tavira, en, en Algarve, en la costa del sur de Portugal. Um, eh, Va de Tavira a Trancoso, que son 650 kilómetros más o menos. Uh, eh, después uh, hay otro camino que se llama Camino Torres. que vai de Salamanca a Braga, depois continua para conectar com, em Ponte de Lima, com o uh, caminho português mais tradicional. Mas nós uh, uh, fizemos só uma parte deste caminho Torres e empregámoslo só para conectar o caminho nascente com o caminho da Guerra e dos arrieiros que é outro caminho, uh, tampouco muito conhecido, Uh, pero também muito interessante que vai de Braga a Santiago. Então fizemos caminho nascente que é Tavira Trancoso, depois metade mais ou menos do caminho Torres de Trancoso a Braga e depois uh, o caminho da Guerra dos Arrieros de Braga a Santiago. E depois de chegar a Santiago também fizemos o caminho Fisterra, Uh, de Santiago a, a, Fisterra. Ben, tamén hai que ter boa forma física, eh? porque canto tempo botaste descamiñando? Cantos días? Uh, en total, 60 días. Um, uh, sim, sí, eh, incluindo os 4 días para chegar a Fisterra. Senón, para chegar a Santiago, foi 57 días. Uh, isso inclui, um, talvez, 5 ou 6 días de repouso, um onde non camiñáramos, pero sí, uh, en total foi unha viaxe de 60 días. Imagino que en 60 días pasastes por lugares ben fermosos. Ti que lugares recomendarías eh de toda esa ruta? Mais que nada para a xente que teña idea de facelo, pois que que vaya xa con algunhas nocións eh dos lugares que probablemente lhes vai a chamar a atención. Sí, hay tantos lugares tan hermosos en este camino. Uh, primero, quiero destacar que eh, tanto el Camino Nacente como el Camino de Aguera y de los arrieros son caminos muy rurales, muy, uh, pasan por zonas muy islas, uh, muy despoblados. Um, entonces, sí, pasa por alde aldeas muy pequeñas. Um, então para mim uh, o que mais me gostou destes caminhos foi a natureza um, no caminho Torres também passamos por muitas vilas muito bonitas, mas um, quase sempre caminhamos no asfalto uh, que para mim é terrível para os pés, uh, sim sí, havia um dor terrible despois de facer o caminho Torres, então eu prefiro os caminhos uh, como un ascente uh, no começo e despois achei a Geira no na fin, uh, que com, que son mais uh, rurais con paisaxes, um, e moita natureza. Eh, uh, então entre os lugares naturais uh, para destacar seria o Parque Nacional uh, peneira Res uh, em Portugal ou muito muito perto à fronteira entre Portugal e Galícia um, também uh, perto a Rio Guadiana isso foi logo no início creio que foi o dia três ou quatro do, do caminho nascente, uh, caminhamos preto a caronda do rio Guadiana um, de Alcoutim a Mesquita uh, depois uh, quando atravessamos o rio Tejo isso é uma paisagem maravilhosa e também quando atravessamos o rio Douro que são os dois rios mais famosos de Portugal e, um, no, na região do Douro há todos estes vinhedos um, então é um lugar muito espectacular também E como foi o contacto coa xente, non? Porque neste ano pandémico ainda, eh, supoño que mudaría un pouco esa experiencia. Vos, ademais, xa falamos, non, de esas eh, numerosas veces que fixaste de lo camiño de Santiago, o francés no 2017, o primitivo no 2018, dende Madrid no 2019, e agora o portugués. Eh, contanos un pouco que cambios eh, notaste des. Si, sí, mudou bastante. Um, por dúas razóns. Un, Uma razón por moda pandemia, como dizias, pero também mesmo se fizéssemos este caminho em 2019, eu creio que atoparíamos muito poucos peregrinos. Um, em, no nosso caso, atopamos dois peregrinos <laughs> uh, entre Tavira e Santiago. Eh, depois uh, de Santiago a Fisterra, claro que havia muito mais, porque uh, muitas pessoas que fazem o caminho francês, o caminho português, também fazem o, o caminho de Santiago a Fisterra. Mas nos 57 dias de Tabira a Santiago, atopamos só dois peregrinos. Mas um, uh, conhecemos. gente local, claro, las personas que, que vivían en las aldeas, en las villas de um, donde pasamos, eh, tuvimos, sí, muy, um, muy muy buenas relaciones con, con ellos. Um, eh, hay hay algunos albergues, pero no muchos, entonces la mayoría del tiempo el alojamiento era tipo pensión o hostal, uh, un cuarto privado para nos, un, un hotel o algo así. Pero en algunos lugares hay alber albergues, mesmo que hay pocos peregrinos, pero hay gente um, uh, que vive en estos lugares que quieren realmente promover este nuevo camino. e eh, teñen moito entusiasmo polo camiño entón, uh, si, sí, foi moi interesante conhecer esa xente e eh, ver todo o traballo, todo o esforzo que fan para promover este camiño alternativo e para atraer os peregrinos uh, a estas aldeas Por exemplo, algunha desas de iniciativas? Non sei se si nos podes compartir uh, Si, sí, claro Uh, falo un poco de Codicera, que creo que debes conocer porque queda muy pronto a Contes, que, donde tú naciste. Quédame cerca, sí. sí. Um, Codicera, yo diría que es uh, un uh, hub en inglés, no sé cómo decir esto, pero uh, todo lo que acontece Uh, alrededor del Camino de Guerra de los Arrieros, acontece en Corocera prácticamente. Bueno, well, en Verán también hay, hay gente muy buena en Verán, uh, pero uh, por ejemplo, uh, hay un guía, uh, un libro, libro guía a este camino que fue escrito por um, dos, dos personas de Corocera, Carlos y e Jorge. Um, hay un bar alina en la aldea que se llama el bar del camino de guerra de los arrieros um, e hay alojamiento local todas las personas que están desarrollando el camino son personas que viven en Corusera fue gente muy buena esa gente realmente salvó a a experiencia na no camiño da queira de dos arrieros porque antes de chegar a Corceira ou mesmo cando estábamos en Corceira chove chovía moito, había unha semana de moito moita chova, choiva, que eu sei que é normal en Galicia, é que hai que um, La, sí, a Galicia sí, que sí, sí. la también. Pero para mí es difícil gozar del camino cuando estás uh, caminando en la choiva, um, es frío, es, estás empapado, bueno, um, y, y no puedes gozar de los paisajes porque no ves casi nada. Um, entonces tuvimos unos días bastante difíciles por mor de la choiva. Uh, antes de llegar al corazón, pero cuando conocí a esa gente, uh, uh, la experiencia cambió por completo para mí. Porque vos ayudaron, ¿no? Sí, sí, había gente que nos ayudaba um, en, en todo el camino, pero uh, fue especialmente en este lugar donde yo sentí el espíritu del camino. Uh, e con estas persoas que uh, que fan tanto traballo para promover este camiño. E por exemplo, algo tan común, non, como selar a credencial de peregrino, eh como foi a experiencia nun ano pandémico, supoño que cambiaría, non? Ademais, nun camiño como nos dis eh tan pouco sí. coñecido ou tan pouco frecuentado. Uh -huh. Sí, creo que foi sobre todo porque era un camiño pouco frecuentado que as veces si sí foi difícil atopar celos. Ehm, <laughs> um, sobre todo ehm um, na primeira metade do camiño porque estábamos moi lonxe de Santiago. Eh hai pouca xente que comeza no sur de, de Portugal, entón Uh, sí, no alojamiento uh, pedimos el celo y eh, muchas veces no entendían lo que queríamos o no había un celo. Entonces, sí, uh, fue diferente en este aspecto, pero uh, a as veces tomamos, uh, ¿cómo sería? La tarjeta, a carta... Uh, de negocios, a carta como, uh, para promover el alojamiento. Um, to, tomamos eso y e fijamos eso en uh, la credencial como prueba que estábamos allí. Y e fin, na, uh, en Santiago no tuvimos problemas, conseguimos uh, acomodarlas sin problemas. Pois iso é importante. Ademais, hai outra cousa da que eu quero que nos fales, porque ti eres vegana e compartes moitas receitas e pratos a través das túas redes sociais e tamén da túa web. Eu quería preguntarche se facendo o camiño de Santiago é sin xelo a topar esta oferta gastronómica, especialmente pois nun camiño como a ese que me dís, que é o mellor menos frecuentado e que ten e, menos turistas, non? Sim, sí, uh, não me eduardo. Uh, normalmente, quando uh, alguém me faz esta pergunta: uh, é difícil ser vegano no caminho? Eu sempre digo que não, que não é difícil, é, é muito mais fácil que, do que as pessoas creem. Um, eu sempre sou muito. positiva neste aspecto e realmente creo, porque realmente é a minha experiência nas viaxes pelo mundo que, uh, que fago que é muito mais fácil que as pessoas creem de, de ser vegana eh, mesmo um, em partes moi afastadas do mundo e no caminho em geral eu diria isso tamén, que é muito mais fácil do que creen. Pero en este camino en particular fue un desafío. Sí, tenía que reconocerlo, uh, lográmolo, uh, pero fue un desafío porque, um, bueno, hay cosas que antes yo siempre daba, daba por hecho que podía atopar uh, ciertas opciones en prácticamente cualquier bar o restaurante en España. Por exemplo, unha farriñara de verduras, ou crema de verduras, patatas bravas, um, talvez sona paella de verduras, algo de verduras por ese atopar. Pero esta vez no, um, simplemente porque non había as uh, as persoas que traballaban nos restaurantes dicíanme Encantaría me hacer una pariara de verduras, pero no tenía verduras. <laughs> uh, o, o simplemente no había comida, vegana o no. Um, as veces os, nos a veces en los bares hay bebidas, quizás cacahuetes, pero um, comida no. Entonces hay que planificar muy bien. Y e no soy vegetariano o vegano veganos, todo el mundo que va este camino, hay que planificar muy bien, tal vez uh, telefonar a los bares al mismo tiempo que telefonar a los alojamientos para ver si están abiertos, etc. Um, para decir a los bares que eh, voy a estar allí uh, mañana uh, por ocear, no bar porque um, se Se, uh, se lo dís antes entón sí, eh, é posible pero se chegas ali sin uh, telefonar antes ás veces non hai, non hai nada para hacer Un bo consello para ter en mente se alguén se anima a facer este camiño agora no verán Eu supoño que a ti o camiño te marcou especialmente porque leva xa varias peregrinacións a Compostela Como describirías esa experiencia? Ah uh... Uh, sí, é difícil describir. Eh, uh, tamén porque cambia cada vez, cambia cada vez o, o camiño é, é diferente. O primeiro camiño que que fixo, uh, en 2000 de, 2017, que foi o camiño francés. Um, sin para min o o espírito do camiño foi nas persoas que coñecin, e sobre todo nos outros peregrinos. Um, porque yo vi que uh, el camino uh, tira lo mejor de las personas uh, y todo el mundo se ayuda, es algo muy bonito. Pero en este camino, por ejemplo, y en el camino de Madrid también había muy pocos peregrinos, entonces la experiencia fue otra, pero aún así fue muy, muy bonita. Um, para mí es eh, un tipo de meditación: de, de caminar todo el día, dejar um, todas las cosas que en no el día a día parecen tan importantes, pero cuando uh, dejas atrás, ves que tal vez no es tan importante, eh, tal vez las cosas que piensas que tienes que hacer todos los días, cuando volves a casa, decides, ah, no, no quiero hacer eso más. Entonces, para mí siempre es una oportunidad para re reanalizar las mis prioridades en la vida. Y um, sí, es un, una oportunidad para recargar las baterías, mesmo que es muy canso. Uh, es, es muy difícil físicamente a veces, pero uh, espiritualmente uh, recagas las baterías. Precisamente después de esa experiencia, Tiamela, tu apareja, mismo creaste un podcast ¿no? para compartir eh, todos esos contidos, un podcast en inglés. Cuéntanos un poquito más sobre ese Spirit of the Camino. Sí, llámase así el podcast Spirit of the Camino. Eu já falei várias vezes do espírito do caminho. Muitos peregrinos falam disso e não sempre uh, logram uh, descobrir la pero creio que cada peregrino sente este espírito do caminho. Então, uh, sim, sí, criamos um, um podcast uh, a primeira. Uh, como se diz? Um, season. Uh, es. Tempada. Tempada, sí. A primera temporada uh, fue el año pasado, cuando hablamos uh, del primer camino portugués que fichamos. Eh, grabamos, uh, en, en cuanto caminábamos esta vez, grabamos otra temporada, entonces eso va a salir muy logo uh, También tenemos uh, un, un sitio web. Uh, com artigos, eh, com fotos. Isso uh, faz o meu marido. Eh, nós dois um, uh, somos uh, uh, os que falam no podcast, mas ele faz todo o trabalho, a parte um, para escrever os artigos e Uh, ele é um fotógrafo, um fotógrafo muito bom. Então, um, podes ver no spiritofthecaminho.com ou também no Instagram uh, spiritofthecaminho. Também há muitas fotos que, que ele sacou do caminho. E aí que compartilha sobre o seu dia a dia eh, durante o caminho? Ah, não, é, não é tanto um diário de é uh, isso que fizemos hoje, isso que vamos fazer amanhã. É mais um, os, uh, as pontas destacadas de um ponto de vista da história, da cultura, um, é, coisas assim, e não tão as coisas práticas, os conselhos práticos que pode se atopar em outros lugares. Isso é, é mais para falar da. cultura, é da historia, é da paisaxe que que hai para coñecer no camiño. E xa para ir rematando con esta entrevista que a min persoalmente pois eh me está a gustar moito, non só por falar de algo tan noso eh como Camiño de Santiago con alguén de fora, senón porque ademais podemos facelo eh na miña lingua, no en galego. Eu quería saber un pouco que Deve saber calquera persoa que este verán, que nos próximos meses queira facer o Camiño de Santiago, cales son eses tips ou consellos imprescindibles que debe saber antes de comezar a camiñar? Si, sí, bueno, um, eu diría sobre todo agora se alguén quere facer un cam o Camiño agora porque a uh, a pandemia aínda non rematou, uh, então hai que planificar un pouco máis que antes agora um no uh, antes por exemplo no camiño francés, uh, eu dicía sempre que non recomendo facer reservas antes que é mellor um ter a flexibilidade para decidir no momento se queres parar aquí ou se queres continuar a próxima aldea. Pero ahora yo no recomiendo eso porque hay tantos albergues que están pechados, um, no se sabe, eh, siempre es mejor telefonar, por lo menos un día antes, e sobre todo en esos caminos menos frecuentados porque hay poca oferta. Uh, ent Entonces, sí, hay que planificar un poco y también uh, ser flexible porque Talvez uh, não a topos o alojamento no lugar onde pensava ficar. Uh, então, há que buscar outro lugar ou talvez sair um pouco do caminho um, para atopar o alojamento, no pior dos casos. Um, uh, el outro conselho seria de levar. uh, o mínimo posible na mochila, um, porque realmente uh, precisa ser de muy poco, uh, muy poco ropa, um, sem computadora. Eu já fiz no o caminho com computadora e não o recomendo. Um, é é o, o último conselho seria de um Deixarte aberta a as oportunidades e um, as relacións que te aporta o camiño. Pois si sí, é a maxia do camiño todas esas historias persoais que vas coñecendo segundo camiñas con motivos moi diferentes para facelo, pero que bueno, cun mismo obxectivo que chegar sí. a Santiago de Compostela. Non sei se si xa tedes e eh, próximo camiño a facer. Uh, sabemos que queremos fazer fazer outro, pero ainda não sabemos qual seria porque depende de muitas coisas, de tanto tempo temos e, e, como tudo está muito incerto agora ainda não sabemos o que o que mais vamos fazer uh, no próximo ano um, a do caminho então Non podo dicir, realmente non sei cal será o próximo, pero uh, sei que abrá un próximo camiño. Pois con iso nos quedamos. Tedes que estar atentos ás redes sociais de Wendy porque xa le van 117 países e sumando para saber ben, non? Eh cal vai a ser o seguinte camiño que van a iniciar e tamén a todas as novidades do seu podcast. Moitísimas grazas por estar connosco aquí en Viaxantas e contarnos esa experiencia tan persoal e eh, tamén única, non, que como é o Camiño de Santiago. Grazas por estar connos neste episodio de Viaxantas. Moitas grazas por esta oportunidade. agardo que gozaras tanto como a min desta conversa con Wendy en galego na nosa lingua con unha estadounidense, unha moza que ademais está a facer traballos de traducción de obras nosas a outras eh, linguas como o inglés. Así que tamén está de algún xeito a colaborar eh, no que a difusión da nosa obra a outros idiomas e sobre todo en proxectos que van a sair próximamente. Wendy conta tamén boa parte da súa experiencia no camiño na súa canle de Youtube. Faino etapa a etapa e en galego. Así que paga pena que ascoites. A súa conta chamase Wendy Speaks Galego e deixo o enderezo web nos comentarios deste episodio e tamén na páxina web para que llevotes unha ollada. O ano xa cobeo ademais non remata aínda xa sabedes que pola pandemia se extendeu ao ano 2022, segunda vez que pasa na historia. A primeira foi nos anos da Guerra Civil e hai un montón de actividades culturais as que podedes acudir e eh, que están relacionadas pois eh con esta eh, festividade, con esta data, digamos tan marcada no calendario galego principalmente pola eh, atracción que xerá en moitos peregrinos que se queren achegar incluso en anos de pandemia ata Compostela. Mentres, contame se xa fixiache o camiño, se pensas facelo no futuro, eh, que che pareceu a experiencia de Wendy 60 días camiñando dende Tavira no Algarve ata a Fisterra, pasando polo Obradoiro, por suposto. Xa sabes que podes enviarnos as túas mensaxes a través da páxina web viaxantas.gal Nos escoitámonos de novo en 15 días ou vémonos a diario nas redes sociais para poñerle un pouco de imaxe a todo isto que falamos neste e noutros episodios de Viaxantas. Adeus.